Pregúntame, Cuca, Xurxo, para que faz tantas frautas? Pois mira, porque nunha sola non podo facer todos os traballos que quero. Como ninguén me ensinou a tornear, que aprendí eu solo, pois, sí, con vídeos de YouTube, que non valen para nada, polo visto, pero eu aprendí con vídeos de YouTube. Nesta frauta, por exemplo, estuve aprendendo a facer este tramo, solo este tramiño, este traballo e o anel, que neste caso fixen de plástico, pero, bueno, pois xa sei facelo en madeira. Simplemente, para aprender. Nunha sola flauta non podo facer todos os traballos que quero, entón fago unha, acáboa, vexo se podo mellorala, acáboa, vexo se podo mellorala. No son non teño problema, xa non moi ben. Por iso fago as frautas, neste caso, polo anel. Teña as espiñas un peixe.